chegamos á recta final desta xornada de clubs de lectura. Teño ao meu carón a Antonio Sandoval. Antonio Sandoval é escritor, é ornitólogo, colabora con diferentes publicacións, ten participado en diferentes obras colectivas sobre a natureza, tamén deseñou proxectos de educación e interpretación ambiental, é coautor de libros como o que temos aquí, El árbol de la escuela de Calandraca, e tamén é autor de libros como Para que sirven as aves, da editorial Tundra, ou A torre, da editorial Calandraca. Dirixe tamén a colección Vitamina N, de literatura da natureza, que é do que vamos a falar, e conduce tamén a tertulia literaria Letras Salvaxes na librería Moito Conto da Coruña. Bueno, pois como acabo de dicir, vai nos falar da literatura da natureza e tamén falarános das oportunidades que brinda ter un club de lectura pois de literatura da natureza. O sea, que xa voulle dar a palabra a Antonio que xa nos conte, nos fale desta interesante proposta. Moi ben, bueno, pois moitas grazas a todas por acollerme aquí e por convidarme a compartir o que eu xa considero unha vida lendo literatura de natureza. Vou apoiarme como imagino que como todo o mundo, nunha presentación que xa veredes así como un catálogo de lecturas, de propostas de lectura enorme, pero como logo oides ter en formato PDF como está, pois aí xa tedes todas as propostas que traio. Antes de comezar así moi rápido, vos vou contar que a literatura da natureza, logo veremos o xénero que é, porque aquí non o temos tanto como xénero, pero fora así, é unha cosa que está chegando aquí en 10 anos. Quería contarvos que eu hai 10 anos, así, 10 anos e pico, escribo un libro que se chama Para que sirven as aves, empezo a buscar editorial que era un libro de literatura sobre aves e sen fotografías, nin ilustracións de nada, e non atopei aquí en Galicia nada, e decía, bueno, isto, que locura esta, non? Tiven que ir hasta Valencia para publicar o libro, logo o libro foi moi ben, pero daquela, todo este boom editorial que hai agora de cantidade de editoriais grandes e pequenas que están a buscar, como sexa, traducións, tamén a motivar autoras de aquí, pero sobre todo a buscar traducións de autoras de fora, bueno, pois é novo, é totalmente novo, non? Entón, cando hai, pois, 4, 5, 6 anos eu daba charlas semellante a esta de hoxe, había poucos títulos dos que falar. Agora hai, por sorte, moitísimos, non? Entón, a cousa foi cambiando moi rapidamente. Entón, se queredes, me poño aí, imagino que estará para ir pasando... Está aquí, fenomenal. Darlle así, non? Vale. Vou poñer aquí para poder ver. Aquí me vedes bien e vedes a pantalla. Tapo o... Non, vale. Bueno, de que imos falar? Bueno, todos temos oído falar seguramente de obradoiros, porque vai empezar con o tema obradoiros, non? De fotografía de natureza, ilustración de natureza, grabación de natureza, conservación, observación, creación literaria, pero nada de creación literaria de natureza. Que é a literatura de natureza? Entón, para situarnos un pouco. Bueno, coñecemos a literatura os textos de carácter medioambientalista, que son informativos sobre o medio ambiente en xeral, ou ecoloxista de denuncia de problemas ambientais. Tamén coñecemos outro tipo de textos que son de historia natural, ou mesmo divulgación de historia natural, de interpretación do patrimonio, de xornalismo ou unidades didácticas. Vale, este é un tipo de literatura, eu penso que se traballades algo con libros, ciencia, por suposto a xente de bacharelato, secundaria, primaria, pois na vosa vida diaria, pois estáis acostumbrados. Outra cosa é un xénero que se chama a literatura de natureza, que, se alguna vez estudiaxedes literatura, pois non aparecería porque non existe eso aquí en España ata aí ben pouco, vale? Nas lenguas ibéricas non existía como tal, como recoñecido como xénero. A definición de xénero que ven a continuación é unha definición norteamericana, vale? Porque no mundo anglosaxón sí que hai moita trayectoria, como veremos a continuación, de literatura de natureza. Isto é o que din os estudiosos, vale, de xénero, literatura de natureza, no mundo anglosaxón. É unha prosa allea á ficción
e nutrida tanto por información científica e descripción do mundo natural como por reflexión persoais e mesmo autobiográficas que aspira a vincular emocionalmente ao lector coas paisaxes e ecosistemas que trata, incidindo, ademais, na necesidade da súa conservación. Vale, xa vedes que engloba un montón de conceptos, pero é importante, prosa que non é ficción, con información científica, descripcións, reflexións persoais e mesmo autobiográficas, emocións, paisaxes, ecosistemas, necesidade de conservación. Vale. Por que quería comenzar polo tema de obradoiros de creación literaria? Porque é unha ferramenta bastante interesante para chamar a atención sobre o feito de que afora, no mundo anglosaxón, hai moita tradición sobre isto e aquí temos ben pouca. Estos son algúns exemplos, non? Son cursos de creación de literatura de non ficción relacionada coa natureza. En Estados Unidos, ti podes sacar un título universitario de creación de literatura de non ficción. Vale? E que unha das modalidades sexa a literatura de natureza. Aquí, claro, pues, xa sabedes que non é exactamente igual, non? Bueno, un montón de exemplos, o ensaio de naturaleza, nature writing, que se tedes curiosidade despois da charla sobre que va todo isto, buscades en inglés nature writing, que é como lle chaman ali. Aquí lle chamamos literatura de natureza, ou eu teño un amigo que seguramente o coñecedes, Gabi Martínez, que é un escritor de viaxes e de literatura de natureza, que acuñou o termo de liternatura. Vale? Distintos exemplos, periódicos como The Guardian ten o seu propio curso de creación literaria de natureza. Aquí temos, bueno, pois, de sobra coñecedes, pois, iniciativas como Apiario de creación literaria, pero aínda non chegamos á produción de literatura de naturaleza. Pero empezaron a aparecer estes últimos 5 anos, vale? No Botánico de Valencia, la Escola de Escritura Creativa Cra Obligado, pois xa comezou a meter obradoiros deste tipo tamén. No Xardín Botánico de Madrid, creo recordar que era, isto era en Granada. Unha librería de Barcelona, Finestres, pois tamén puso en marcha un taller de literatura e naturaleza, con que o dirixía precisamente Gabi Martínez, aí me chamaron para dar a primeira charla daquela. Isto foi aí como 2 anos. Hai festivales de literatura, isto que chama, o de literatura é unha marca registrada, vale? Como non existía a palabra, como foi un neoloxismo, a Gabi lle pareceu que era unha boa idea, entón marca registrada. E crea un festival de literatura que leva todos os anos a Extremadura, a la zona da Siberia. É un festival que fixéramos en Barcelona hai xa, bueno, pois, como 4 ou 5 anos, que foi o primeiro gran festival. Viñeron mesmo autores do estranxeiro, o primeiro festival do xénero, e empezan a aparecer títulos como estos, que son moi recentes. Vale? O de Esquerda é de Clara Obligado, que sabedes que ten unha escola de creación literaria moi potente en Madrid. Vale, pois ten un libro sobre literatura de natureza, que é como unha reflexión persoal sobre o xénero. E o da dereita, El arte de contar a naturaleza, é dunha libreira de Valencia, Lucy Romero, que este libro pois, apareceu hai cousa de mes e medio, moi recente. É unha escolma de títulos, con un pouco de reflexións, por parte de unha persoa que é lectora do xénero. Vale? Entón, bueno, faltaba aquí, en España, pois, un material deste tipo, vou poñer a xeito de catálogo, un pouco a charla que vou compartir con vos hoxe, non? Todo o que eu teño lido e desde a miña experiencia como libreira. Este é o que eu saiba, a parte duno que fixemos hai 2 ou 3 fines de semana no Ceida, no Castelo de Santa Cruz, en Oleiros. Este é o penúltimo obradoiro de creación literaria e natureza que se fixo, que é con alumnos de segundo e terceiro de ESO no Parque Nacional de Cabañeros. Eso montamos un amigo meu, Luis Frechilla, que é de Extremadura, e eu. Entón, Luis, íbamos os dous con grupo de segundo e terceiro de ESO do IES Monte de Cabañeros, ali no Parque Nacional, está dentro do Parque Nacional. Luis lles explicaba como facer ilustración de natureza. O sea, vamos de paseo, nos sentamos, empezamos a ver como se debuxa un árbol, que tenemos que fixarnos, se hai un buitre voando por encima de nós, rasgos do buitre, como
prestar atención a texturas, cores, etc. E a min me tocaba explicar como se fai un cuaderno de campo literario. Igual que cando escribes, vas tomando notas de ideas que se te ocorren, pois cosas que ves no periódico, libros que lees, vas capturando, vas co cazamariposas literario buscando evocacións e inspiracións, pois no cuaderno de campo vas apuntando cosas que logo traballas na casa, non? Pois isto igual, fixemos ali un exercicio. E o resultado foi este libro que se publicou nada máis que para ali, para a zona esta, dentro do marco do Plan de Sostenibilidade Turística do Parque Nacional de Cabañeros. Vale, estos son esta é unha das páxinas do libro, non? No que vamos poñendo os debuxos que fixeron as nenas e os nenos con parágrafos dos que foron participando na actividade. Había algunos realmente moi divertidos, non? Que penso que esta é unha actividade moi bonita para facer desde calquera centro educativo. Bueno, este é o exemplo do curso que temos no CEIDA e como non imos falar de poesía, porque sabichedes antes que é prosa, allea a ficción, etc., pois, claro, que se tivéramos que falar de poesía, estaríamos falando pois durante días e días e días sobre poesía galega e natureza, non? Eso non podemos. Aí un amigo meu insiste en que os 3 temas principais da poesía universal son o amor, a morte e os paxaros. Vale, antes de continuar, tamén, unha parte. Gaspar Melchor de Jovellanos, século XVIII. Lallábase de que a xente que comezaba a estudiar se obrigara a separar ciencias e letras. Século XVIII. Vale, agora mesmo, se ti queres desenvolver pois unha profesión ou unha formación na que queres aplicar coñecementos científicos a túa creación humanista, xa sexa cine, pintura, literatura, o que sexa, non podes. Vale, tes unha das dúas partes, tes que investigala ou formarte pola túa banda. Se vas a estudiar ciencias, olvídate de todo o que ten que ver coa creación. Se vas a estudiar humanidades, a ciencia non ten que ver nada contigo. Vale, entón, este é un problema serio que temos neste país a hora de producir literatura de natureza, porque evidentemente para producir literatura de natureza tes que saber de literatura e tes que saber de natureza, dos procesos ecolóxicos, de como funcionan os ecosistemas, das especies, etc. Non? Poderíamos comezar moi atrás. Eu teño a teoría, bueno, así, sen base científica ninguna, neste caso, de que algunas das primeiras pezas da literatura universal foron literatura de natureza, da xente que saía do campamento pois a cazar, a recolectar, a que houbera que facer, e volvía pola noite, pola tardiña, volvía para o campamento e contaba o que lles pasou. E pouco a pouco, daí iban salindo imaxes, historias, relatos, e ian poñendo os nomes a xeografía que teña ao seu arredor, non? Nomes que, como todos sabemos, son, en moitos casos, moi metafóricos, non? De moitas cosas. Bueno, pois as xeórsicas de Virgilio, vale, dichoso aquel que lejos de los negocios, como la antigua raza de los hombres, dedica su tiempo a trabajar los campos. Es unha traducción do século XVII, XVIII. Paternos con sus propios bueyes, libre de toda deuda. Bueno, isto en que deriva? Coñecedes o xénero, isto estudiábamos todos cando estudiábamos en secundaria. O menosprecio de corte e alabanza da aldea. No século XVI, de repente, brota un xénero aquí en España de xente que di, na corte de Madrid ou de Valladolid non se pode vivir, onde mellor se vive é na aldea. Entón, empeza a producirse cantidad de materiais derivados tamén de Virgilio, de las xeórsicas, etc., e aparece o libro máis canónico que é este. Esta é outra historia moi bonita, un século despois. A veces son quen de sintetizarla, porque este libro, fixadevos, irlandés, The Natural History of Ireland, está escrito por Philip O'Sullivan. Finais do século XVI en Irlanda, sur de Irlanda.
Isabel I de Inglaterra decide invadir Irlanda e manda os exércitos a destruir o ecosistema político de Irlanda que estaba baseado nos clans de los chieftains irlandeses, non? Van ao ataque, hai unas guerras tremendas, non? Bueno, por exemplo, o clan dos O'Sullivan vivían nunha illa no sur de Irlanda, na illa de Bear. Chega o exército inglés, ataca a illa, entran na illa e collen a todos os que estaban na illa, homes, mulleres e niños, e os botan polo acantilado ao mar. E como estas, moitísimas historias, non? Persecucións como as que estamos acostumbrados, por exemplo, a ler da persecución dos indios norteamericanos por parte do exército do goberno norteamericano, días e días tras deles atacando pola retaguardia, saíron pois 1000 e pico persoas do sur de Irlanda e chegaron ao norte 18. Vale, bueno, historias como estas hai moitos. Entonces, chega un momento que os chieftains deciden coller aos cativos, fillos de boas familias dos clans irlandeses, e os mandan ao lugar de donde consideran que a súa raza, por decirlo así, a súa xente saíra en termos mitolóxicos. Cal era ese lugar? Galicia. E cal era o lugar do que saían os milesios? Coruña. Vale, entón, mandan a Coruña, a desembarcar en Coruña, aos cativos, vale, e onde se van formar? No colexio dos irlandeses de Santiago de Compostela. Philip O'Sullivan formase ali. Chega aquí moi noviño. Entón, formase aquí, o se produce The Flight of the Earls, que chaman ali a fuxida das águias, dos condes, dos xefes dos clanes, veñen aquí a Galicia. Algúns deles se presenta diante da Torre de Hércules de Coruña e fan gala de ser oriundos de aquí, uno porque era mitolóxicamente esa historia que sempre escoitaran, e dous porque precisaban que a coroa española lle recoñecera a súa condición de aristócratas, non? Como foi o caso. E algunhas das familias chegaron nada menos que a ser primeiros ministros deste país, O'Donnell. Vale? O'Donnell, a familia O'Donnell vende aquí, non? Entón chega un momento que nesta guerra hai tamén unha guerra cultural. Entón os ingleses producen un libro que explica que Irlanda é un sitio infernal, non? Que aí non se pode vivir, que é un medio deserto, selvático, habitado por xentes terroríficas, e ten moita zona en Inglaterra. Cando chega a oídos de Philip O'Sullivan, que xa era un pouco máis maior, e historiador, se converte no historiador de toda a súa xente, non? Philip O'Sullivan produce a Historia Natural de Irlanda, que é este libro que temos aquí. Un libro que desaparece ata mediados do século XX. Fai un manuscrito, non se publica, está escrito en latín, pero é moi bonito porque ten as palabras gaélicas dos nomes das aves, das árbores, dos mamíferos de Irlanda. O texto está en latín e en inglés tamén. É unha celebración da historia natural e da natureza dese país. Vendeuse, bueno, ten unha historia esta de manuscritos, acabou en Suecia, foi recuperado por outro O'Sullivan, Denis O'Sullivan, e foi publicado aquí. Philip marchara da súa terra sendo moi cativo. A única maneira que tivo, seguro, de comprender como era a natureza de su país era os relatos que escoitara fundamentalmente a súas familiares, non? Iría preguntando, pois, pasaro por pasaro, mamífero por mamífero, e un das súas fontes, aí me gusta pensar que debeu ser o seu tío, que foi un dos heróis da loita contra os ingleses, Dermot O'Sullivan, que morreu na Coruña con 100 e pico anos, e que era a súa muller, morreron así moi maiores en Coruña, porque nunca quixeron marchar de Coruña, nunca quixeron vir aquí a Compostela ni nada, porque sempre soñaron con que chegaría o momento en que poderían volver a Irlanda, e o porto máis próximo a Irlanda era Coruña, non? Bueno, un pouco despois, no século XVIII, empeza xa
a petar con forza a literatura e natureza con este señor que é un párroco de Inglaterra, neste caso, Gilbert White, que lle escribe a un amigo seu unhas cartas contándolle a natureza que hai alrededor da súa casa. Ten un éxito impresionante, empeza a editarse, e todavía hoxe é o día que se sigue reeditando este libro. Entre tanto, cambia o mundo, cambia a literatura, chega o romanticismo e hai un momento en que empeza así a mesarse literatura e ciencia. Non sei se coñecedes un libro que foi publicado ano pasado que se chama Magníficos rebeldes, de Andrea Wolf, que cuenta a historia de como en unha cidade universitaria relativamente cativa de Alemania, pues están xuntos Goethe, están xuntos Schlegel, Novalis, Heine, Hölderlin, Humboldt, que hoxe, 5 de xuño, pero no ano 1799, Humboldt saiu de Coruña rumbo a América para cambiar o mundo, como di a propia Andrea Wolf no outro libro, na biografía de Humboldt, que é unha maravilla. Logo, me parece que teño aquí para comentala, non? Entón, hai unha visión radicalmente nova do mundo. Efectivamente, aquí está. Inventamos a natureza. Humboldt, que había bebido de todos estes autores, poetas, filósofos, científicos, parte de Coruña, marcha para América e volve 5 anos despois con cantidad de ideas novas. Non? Entre as ideas novas que trae consigo é que non basta con producir textos científicos sobre natureza, sino que tamén hai que convencer, hai que enamorar, hai que inspirar. E, de feito, chega un momento que produce a enciclopedia de maior éxito do século XIX, que é o Cosmos, que escribe el mesmo, e que ten tanto éxito que cando saían os volúmenes novos de Cosmos, había mesmo robos e asaltos das diligencias porque se vendían moi ben cada un desos libros. Non? Humboldt foi inspiración para a cantidad de xente, entre outros, para Darwin, que levaba a obra de Humboldt no camarote cando foi a facer a súa viaxe alrededor do mundo, que este sí que cambiou toda a nosa maneira de pensar sobre a vida, cambiou a partir de Darwin. Non? Que tamén lera a Humboldt e tamén a Darwin é Thoreau. Vale, estamos o Walden Pond, el estanque de Walden en Estados Unidos. Este señor, que seguro que o coñecedes, lectura obligatoria en todos os centros educativos de Estados Unidos, ou en casi todos, Walden, que é o nome do estanque, ou A vida nos bosques. Xa coñecedes a historia. Colle Thoreau e decide irse a vivir a unha cabaña en mitad dun bosque, a carón dun lago, para escribir sobre o que é a experiencia de estar exclusivamente rodeado de natureza. Hai unha visión deste home como un hippie do século XIX, non é moito menos así, porque moitos días estaba tan lonxe da casa dos pais que ia camiñando a comer con eles. Vale, era como unha zona periurbana onde se foi vivir, pero o libro é impresionante e é unha maravilla para lerlo. Este é un dos moitos textos de outro libro suyo, Walking, Camiñando. A miña intención é falar pola natureza, pola absoluta liberdade e polo salvaxe, en contraste coa liberdade e a cultura simplemente civís para amosar ao ser humano como habitante parte da natureza antes que como membro dunha sociedade. Non? Unha visión radicalmente nova. Esta é unha reconstrucción da cabaña na que viviu ali ao lado de Walden Pond. Vale. Era moi amigo de Ralph Waldo Emerson. Thoreau non tivo así demasiado éxito aquí en España, eu penso, entre outros motivos, porque a traducción a castelán era demencial durante todo o século XX. Sin embargo, cando hai unha nova traducción en Errata Naturae, de hai tamén 5 ou 6 anos, é tal bombazo que un dos... Me parece que é o primeiro, segundo, terceiro título máis vendido da editorial. Un texto do século XIX. A traducción é maravillosa, maravillosa. Sempre lle digo a todo o mundo o mesmo, non? Hai unha primeira parte árida, pero moi simpática, pero se pode ler así un pouco deprisa, porque é economía. Entón, o home explica como fixo durante todos esos 2 anos para construir a casa, para ter para comer, a parte práctica, e logo xa te metes con toda a parte literaria e filosófica. Era moi amigo de Ralph Waldo Emerson, que ten outro libro fantástico daquela, Natureza, que é un dos grandes filósofos do momento
en Estados Unidos, dese movimento que chamaban os trascendentalistas norteamericanos. Pero de repente cortan a relación, e non se sabe moi ben por qué. Sempre se explicou que Thoreau era como moi pelma, non? Que sempre estaba facendo preguntas, que ia por casa de Emerson cada 2x3, que non os deixaban en paz. Entón, Emerson chegou un momento que dixo, mira, xa está, isto se quere marcha solo, aí va a estar en mitad da natureza, e claro, non ten con quen falar, está en casa todo o día. Pero hai poucos meses saiu publicada unha investigación que publicaron no New Yorker, moi simpática, na que unha investigadora revelou que o Thoreau estaba enamorado da muller de Emerson e que ia todos os días pola casa para estar con ela e que teña así como moi bo trato. Entón, o Emerson debeu de decir hasta aquí. Un pouco despois, todavía estamos a finais do século XIX en Estados Unidos, aparece este home que é un cativo que marcha de Escocia a Estados Unidos, un emigrante con seus pais, enamorado da natureza, empeza a traballar ali en temas de madera, pero ten un accidente moi grave, casi se queda cego, entón decide facer unha caminata enorme de norte a sur de Estados Unidos e despois marchar a California e instálase nas zonas da montaña de California, o Yosemite e todos os grandes parques naturais. Empeza a escribir The Mountains of California e de resultas dos textos que el va enviando a costa este de Norteamérica, de repente empeza a medrar o interese pola natureza da costa do Pacífico, non? E comeza o turismo de masas cara a zonas naturais, que é unha industria radicalmente nova, non? Pero que ten como orixe a literatura. Uns artigos tremendamente evocadores e de repente milleiros e milleiros de persoas din, eu quero ver eso, eu quero sentir o que me conta este home, e para ali que van. Entre as persoas que van a coñecer personalmente ao autor é este señor da esquerda, que era o presidente norteamericano daquela, Roosevelt, o primeiro Roosevelt, que era biólogo, zoólogo, cazador. Entón, chega ali, como era o presidente, fai o que quere e dille os seus, a toda a corte que leva consigo. Deixádeme, quero pasar 3 días de acampada con John Muir para falar. Entón, pasa 3 días por aí, por as zonas de Yosemite, e cando volven, crean, o goberno norteamericano crea a primeira legislación da historia de conservación da natureza en termos de parques nacionais, parques naturais, monumentos nacionais, que é o que despois copipegamos prácticamente todos os estados do mundo, non? Entón, fixadevos tamén como a literatura tamén ten, agora cando imos a Illas Cíes ou imos a Enciña da Lastra ou cualquier espacio natural protegido, a orixe desa fórmula de entender os espacios comuns ricos de natureza como algo de un patrimonio de todos nós, ten orixe nunhas obras literarias que publicaba John Muir. Da época de John Muir, John Burroughs, que este libro tamén en Errata Natura é fantástico, aunque só sexa polo primeiro capítulo, que é Como se miran as cousas. Maravilloso. Un libro que hai que ter en conta. Tamén, daquela época, daquel momento, dos trascendentalistas, pois Susan Fenimore Cooper, que é a primeira gran escritora. Hai xente que di que antes que Thoreau era Susan Fenimore Cooper, que xa escribía nesos termos. Bueno, como todo, é unha cosa que vai medrando por aquí e por alá de xeito diferente. Era unha obra absolutamente descoñecida aquí en linguas ibéricas e sacou hai pouco Pepitas Editorial. Eu, cando comezaba a facer os meus pinitos como escritor de literatura de natureza, o que facía era ler en inglés. Non existía nada disto. Se tes a posibilidade de ler, eu aprendín a ler inglés, tiña unha profesora na casa, cando era novo, foi unha idea de meus pais e outra xente aí do edificio de piso no que vivíamos, que son da época do baby boom, entón había moitos cativos, entón unha vez a semana tocaba nunha casa, ali que nos íamos todos coa profesora, nos enterábamos aquí daquela maneira, pero eu tive a sorte de que dende moi novo tive unha pasión tremenda polas aves. Son ornitólogo de corazón, pasareiro de corazón, e non había materiais para ler sobre aves
más que en inglés. Había algunhas obras divulgativas, pero enseguida acababas con elas. Entón, eu aprendi inglés gracias ás aves, non? E despois, coñecín de literatura de natureza gracias ás aves e ao inglés que aprendera a través delas, non? Entón, ahora moitas destas obras que están xa por fin traducidas non as coñecía ninguén aquí daquela, non? La casa máis lejana, de Henry Beston, que é un libro ambientado en Cape Cod, na costa do Atlántico do norte de Estados Unidos, que é un lugar no que tamén traballou Thoreau, ao que ia con moita frecuencia a pasar as vacacións Sylvia Plath, con Ted Hughes. É un lugar que xa por sí só dá para facer unha obra, contando como é posible que un lugar árido, que son unhas dunas que se meten no mar, pois fora quen de xerar tantas cousas desde o punto de vista literario. No outro extremo do mundo, pois un militar ruso produce un libro que igual vos soa a película de Akira Kurosawa, de South-Alá, a película maravillosa, o libro tamén, non? O protagonista real, os dos protagonistas son estos da foto da esquerda, vale? Vladimir Arseniev é o da esquerda e o da dereita é o de South-Alá real. É unha historia de expediciones pola zona do extremo oriental de Siberia, non? Magnífico. Xa andamos un pouco máis, nos metemos a mediados do século XX, aparece este home, Aldo Leopold, que é o que crea o concepto que logo desenvolveuse moito, chega ata hoxe, de que se chama ecoloxía profunda, chamaronlle así, non? Pero o que ven decir é que o ser humano é unha peza máis en todo o entramado da vida. O sea, que non temos motivo ningún para considerarnos elexidos ou superiores ao resto das especies. Vale? E que se non entendemos isto, nos vai regular, como estamos a comprender agora, e como van a ter que comprender de xeito máis severo aínda, pois a xente que lle damos clases neste momento, non? Que van ter que afrontar retos medioambientais inimaginables, mesmo por este home que todavía non hai 100 anos que escribía, non? Aldo Leopold ten dous libros preciosos, A ética da terra, en unha edición de Jorge Reisman preciosa, xa de hai uns anos, que é un libro de filosofía, pero moi fácil de ler, moi ben escrito. E logo, como se chama, que hai unha traducción xa en Rata Naturae, o Sad County Almanac, non me acordo, disculpade, como fixeron aquí a traducción, porque é un pouco diferente, non? É unha historia persoal da súa vida en el condado de South Country, no centro de Estados Unidos. Foi un hombre, no seu momento, moi polémico por estas cosas que decía, e máis en Estados Unidos, e, desgraciadamente, morreu por culpa de ir a intentar apagar un incendio. Un pouco despois, aparece outra muller que cambia, de novo, outra obra literaria que cambia a nosa visión do mundo. Se non existe Rachel Carson e se non existe A primavera silenciosa, que hai varias edicións atoparedes por aquí e por ali, quizás seguiríamos neste momento sufrindo os efectos de todo tipo de plaguicidas e contaminación química e todo tipo de contaminación. Esta muller, Rachel Carson, escribe un libro necesario, un libro que non é fácil de ler, pero é fundamental, en o que incorpora a súa sabedoría como escritora. Ten outros libros moi bonitos, non sei se o teño aquí, El sentido de la sombra, que é unha edición en galego, que non cambia a diapositiva. Mira, hai unha edición en galego preciosa deste libro, que é un libro moi delgadiño no que conta aos seus paseos co seu sobrinho pola costa, vendo as pozas intermareais e tal, e traballa sobre o importante que é para calquera persona cultivar desde moi nova o sentido do asombro. É un libro precioso, precioso. Desa mesma época, estamos a falar anos 50, anos 60, aparece este autor. Wallace Stegner, o coñecedes? Nada. Bueno, pois apuntade. Novela, En lugar seguro, de Wallace Stegner. Unha das novelas máis extraordinarias do século XX. Este home, autor na costa, digamos, na mitade occidental de Estados Unidos, na mitade para o Pacífico, se considera como o patrón das letras dalí. Era ensayista, era profesor de creación literaria
era novelista, evidentemente, e tamén era ecoloxista. Un ecoloxista de corbata, xa vedes, un señor así moi formal e tal, pero que deu moita caña. E profesor de creación literaria, pois, entre outros, de Raymond Carver, vale? Entre moitísimos, de Ken Kelsey, o de Alguén vou sobre o nido do cuco, de Edward Abbey, bueno, de moitísimos, de McNulty, de moitísimos autores norteamericanos desa zona, non? Entón, esta novela é unha novela ambientada. Fixadevos que antes eu falaba de que a literatura e a natureza é unha prosa allea a ficción. Bueno, pois este é unha excepción. É unha novela ambientada no mundo das universidades e do profesorado de literatura, pero con moitísimos momentos moi dentro deste xénero de que sería a literatura da natureza. Porque, por outra banda, este tipo de literatura aparece constantemente pola literatura universal. Por exemplo, un dos momentos máis tremendos de literatura da natureza está en Ana Karenina. En Ana Karenina hai un dos personaxes que vai cazar becadas na tundra do centro de Rusia e empieza a describir o amencer, o canto das aves, a temperatura, e durante varias páxinas, e dice, bueno, isto que ven aquí? Porque está encantado o autor consigo mesmo, dice, isto é tan bonito que se merece toda esta explicación, non? Edward Abbey, que foi discípulo de Stegner, pois produce esta obra que é maravillosa, O solitario del deserto, está en Errata Naturae, aquí traduce tamén a portada en inglés, está en Errata Naturae, un solitario del desierto, el solitario del desierto, está en Errata Naturae. Vale, conta a súa experiencia como guarda forestal no Parque Nacional de Sarch, en Arizona, e o impacto que a mediados dos anos 60 do século pasado está a recibir ese espacio natural pola industrialización do turismo. É unha denuncia, como unha elegía, rematou a natureza tal e como la coñecimos, está entrado o turismo por un lado, a minería por outro, está todo desbaratándose. Entón, ten ese tono de lesía este libro. E logo fai esta outra, que é unha novela, que divertidísima, unha novela de personaxes tanto locos, e que a banda da tenaza. De que vai esta novela? Bueno, pois estos personaxes que tes aí, que están debuxados por Robert Crumb, o autor de cómics underground e logo xa moi popular, non? Pois deciden que ante a destrucción da natureza e das paisaxes e de todo, pois teñen que empezar a cargarse presas, a cargarse anuncios enormes a carón dos parques nacionais, a cargarse instalacións eléctricas, e, bueno, é un divertimento para Edward Abbey. Que ocorre? Que hai xente que lee este libro e, que di? Eu entendo que hai que facer eso tamén. Vale, entón, empeza a ponerse de moda eso que se chamou despois os ecotaxas ou por certo sector da poboación e dos poderes o ecoterrorismo. Vale? Entón, non facía nada máis que destruir instalacións e nunca grandes instalacións, non? Pero se dá a circunstancia de que cando foron os atentados das Torres Amelgas ali en Nova York, o goberno Bush mandou a todo as forzas da lei de Estados Unidos a buscar posibles terroristas que viviran no territorio do país. E como tiñan arquivos desta xente que copiara este libro, foron a chamar ás súas casas, non? Eles volveron a abrir expedientes, eles volveron a investigar e se reabriron judicialmente casos que estaban esquecidos dende había 2 ou 3 décadas, non? Hai un libro tamén sobre isto moi tremendo. Xente que facía unha vida absolutamente normal e que de cando era nova, copiara un pouco como Don Quixote, non? As personaxes deste libro. Xa nos anos 70 aparece esta autora, Annie Dillard, con este libro que é fabuloso, unha temporada en Tinker Creek. Hai xente que non lle gusta nada, pero hai xente que o disfruta moitísimo.
Ali no seu país de orixe é unha muller tan celebrada que, por exemplo, por este libro e por outro, pero sobre todo por este, cando gobernaba Barack Obama, lle puxeron allí na Casa Blanca a medalla, ao mérito, bueno, non sei como se chama, ese tipo de medallas que poñen ali, non? E que foi como un recoñecemento de todo o país a esta autora por este libro. É un libro que conta, ela ten unha visión do mundo moi espiritual, unha persona moi religiosa, non sabemos que lle pasa, pero ten un momento persoal moi malo de saúde e vai a este arroyo en Turkey Creek e ve que a natureza ten, por un lado, unhas cosas preciosas e maravillosas, non? Que te deixan moi impresionado, e por outro, cousas espantosas, non? Animais que se pudren vivos, depredacións bestiais. Entón, fai unha pregunta como ao seu Deus, non? Por que todo isto así, con descripcións de natureza moi evocadoras. Na tertulia de literatura e natureza que temos na librería Moito Conto de Coruña, pois foi un libro que deu moito xogo porque foi polémico. Esta é unha tertulia, un club de lectura, que ven funcionando xa, parece que vamos para 6 anos, que nos reunimos unha vez ao mes. Moitos destes libros que estou a falar, os temos traballado ali. Que nos sucede? Pois hai libros que eu poño, que digo, este vai a dar xogo, e de repente todo o mundo di que maravilla, que disfrute, entón digo, porque o bonito dos clubes de lectura é cando hai así contraste de opinións. Este eu pensei que todo, porque é un libro clasicazo, que iba a ser dos que todo o mundo iba a decir, bueno, pois, sí, precioso, que texto, este parágrafo me gustou máis, pois a mí me gustou isto. Non, pois aquí houve xente que dixo, esta señora que fumaba. Non? Entón, foi moi divertida esa lectura, non? Tamén da época anos 60, 70, Gary Snyder, La práctica de lo salvaje, este está en Barasek Ediciones, un libro fantástico. Cando escoitamos falar da xeración beat, de Kerouac e todos estos, pois, un das pezas clave da xeración beat era este, que era o que se levaba a todos os poetas daquel momento en San Francisco, os que os levaba a India para que se empaparan do mundo oriental, que despois trasladaban a súa obra. Este home, que debe ter agora cerca de 100 anos, sigue vivo, sigue a producir obra. É un poeta estupendo. Este libro sobre poesía, chamanismo, pero mezclado co mundo moderno, é estupendo. Terry Tempest Williams, autora, moi ecoloxista tamén, mormona. Ten este libro, Refuxio, que fala de como, ao mesmo tempo, hai unha situación familiar moi grave na súa casa, a súa nai lle detectan un cáncer, e o espacio natural ao que Terry acudía para liberarse nos momentos complicados da súa vida, empeza a sufrir tamén un declive moi potente derivado dunha subida do nivel das augas. Entón, esa busca de refuxo na súa nai e de refuxo no espacio natural quebra e fai unha obra moi potente, moi potente. Tamén, anos 70, Barry López, que ten esta da esquerda, se os gusta a literatura de viaxes, ou traballades algo con cambio climático, etnografía, outras culturas, por exemplo, cos Inuit do norte de Canadá, fantástico, Barry López. Para moita xente é o gran mestre da literatura de natureza relativamente moderna. Tristemente faleceu hai 2 anos. O último libro seu, Horizonte, traducido aquí tamén, me parece que por Capitán Swing. El leopardo de las nieves, de Peter Matthiessen, premio Pulitzer de literatura, unha viaxe ao Himalaya en busca dun leopardo que vive solaliras nos cumios do Himalaya. Outro libro fantástico. Edward Wilson, outra vez, este señor ten un premio Pulitzer por un libro sobre formigas. Imaginadevos que neste país o Premio Nacional de Ensayo, o Premio Espasa de Ensayo, un destes, é sobre un libro de formigas. Se pode montar a mundial, non? A ver cando chegamos a ese momento.
agardo que en calquera momento vai pasar, non? Porque os retos ambientais e a curiosidade polo mundo natural é a que en calquer momento chegará. Bueno, pois ten varios libros que son de divulgación científica, pero son de alta literatura en termos de divulgación científica, moi potentes. E moi lidos, que son algúns deles verdaderos bestsellers. Este é o caso radicalmente distinto. Este é un cazador, un tipo que nos anos 70 decide que vai vivir de trampero na zona de Alaska. Marcha para ali, vive cazando e conta as súas experiencias. É como hai moita sangue polo medio, non? Pero moi curioso, foi poeta laureado dali do estado de Alaska, este John Hines. Este é un libro que non podedes ler, porque está traducido aquí, saiu hai como cousa de 10 anos, pero non o editaron de novo, e se queredes buscalo de segunda man, que é o único xeito de conseguilo, pois anda por 300, 400 euros. É un libro fabuloso, se vos gustan, para traballalo así en club de lectura sería fantástico, porque, imaginadevos, é un relato periodístico, vale?, de cando, en plena perestroika, está caendo a cachos o Estado soviético, de repente, no extremo oriental de Siberia, donde Dersu Uzala, aparece un tigre gigantesco, un macho de tigre gigantesco, que empieza a comer xente. Entón, ali hai unhas patrullas tigre que mandan a acabar con este tipo de animais, porque, claro, son un gran problema, non? Entón, mandan para aí a patrulla, pero este é un asesino en serie e vai sempre por diante deles, non? Entón, este periodista norteamericano se entera da historia, marcha para ali poucos anos despois e fai este libro que se lee como unha aventura de Jack London deste tipo. E conta moitísimas cousas sobre os tigres, a ecoloxía, a biología de tigres, conservación de tigres e a relación entre tigres e persoas, que tamén, pois, imaginadevos, ali onde hai tigres, hai unha mitoloxía, e hai unos cuantos libros moi interesantes para traballar sobre eso. Outro premio Pulitzer, fabuloso, A sexta extinción. Un libro moi fácil de ler e que chama a atención sobre o feito de que neste momento, a causa do que estamos a facer unha soa especie, que é a especie humana, está a ter lugar a sexta gran extinción. Antes eran de carácter xeolóxico, por diferentes motivos, ahora son unha extinción en masa causada por unha especie que é a nosa, non? Entón, pon moitos exemplos e o conta moi ben. Este é un libro que sacamos na colección de Calandrá, que aquí traxe na portada en castelán, temos esta tamén en galego, que este outro libro maravilloso. Bernie Krause é todos coñecedes Apocalipse Now, a película. Bueno, o sonidista de Apocalipse Now era Bernie Krause. The Doors, bueno, pois o editor dos discos de The Doors era Bernie Krause. Un día lle mandan a coller sonidos de natureza nos parques naturais de California para un documental, el traballaba o que lle chamaba, non? E queda enamorado, fórmase, decide abandonar todo o mundo da música e da cinematografía, dedícase a traballar en sons de natureza e, co tempo, vai por todo o mundo, e co tempo desenvolve unha teoría que di que a orixe da música humana é na natureza. E traballa con tribes de África e tal, e conta cantidade de historias moi bonitas, e tamén fai unha denuncia de como a desaparición dos sons da natureza é moito máis grave que cando deixamos de ver unha paisaxe. Un exemplo que pon, hai un lume devastador, desaparece, arde todo o bosque, e 50 anos despois semella que todo volve a estar máis ou menos igual, non? Bueno, el tiña grabacións en moitos bosques de 50 anos antes e compara as dúas grabacións, haberá árbores, pero fixadevos, este sonograma son radicalmente diferentes. Bueno, conta moitas historias fascinantes. Un año nos bosques de Sue Hubel, unha historia da muller que marcha para o bosque, tipo Thoreau, este é moi entretenido, moi divertido. Se vos gusta camiñar, este é outro libro fantástico de senderismo, con cantidad de recursos para traballar o que é o feito de sair de paseo e caminar. Este outro libro xa moi recente, Os pájaros, el arte e la vida, desta autora canadiana,
coñece a un ornitólogo ali en Canadá e, bueno, ten curiosidade pola súa vida, escribe un libro, eu tiña poucas ganas de lelo, e parecía pola portada e por como sale ela na foto, me parecía así de saída que era un libro moi cursi e logo disfrutei moito. É un libro de cambiar a mirada, non? De decir, bueno, tamén refuxo, decíamos antes, non? Pois vamos a prestar atención a algo que nunca nos chamara a atención, neste caso as aves, hai moita xente que non chama a atención, e que brota dai, non? A ver que brota dai. Este libro é fantástico, esta Robin Wall Kimmerer é unha etnobotánica india norteamericana, conta a súa vida como, a pesar de ser desa orixe, pois acaba tendo un lugar moi destacado nas universidades norteamericanas, como estudiosa de como traballaban coa vegetación a súa tribe e, por extensión, moitas outras xentes do mundo. Entón, este libro é a súa vida e a súa historia. Esta é unha novela, El clamor de los bosques, igual xa coñecedes, a lichedes, é un libro sobre eso que se chama a rede, non me acordo en inglés, de Wood Wide Web, como Internet, de Wood Wide Web, que é esa rede que forman as árbores debaixo do bosque que están en contacto e que se pasan información a través das raíces e mesmo dos fungos. Entre tanto, en Reino Unido, desde Gilbert White, que este párroco que deixamos por aí, pois hai moita produción. William Hudson, Guillermo Hudson, que chama en Argentina, conta as súas vivencias cando era cativo entre Argentina e Uruguai en la Tierra Purpúrea. Esta é unha autora absolutamente fundamental. Unha profesora de literatura en escolas de secundaria de Escocia nos anos 40, máis ou menos, moi montañera, e que escribe un libro sobre as súas experiencias nos Cairngorms, que son as altas montañas do centro de Escocia. O libro quedalle como ela quería, pero lle ensina a un amigo seu, que é profesor de literatura tamén, e isto me lle di que se lle vai moito a cabeza, e que iso non o pode publicar porque daría demasiado que falar. Entón, ela colle o libro, o mete no caixón e non o saca hasta os anos 70, cando xa está xubilada e quedalle pouco de vida. Entón, o libro publicase, ten certa sona, pero é coa recuperación da literatura de natureza nas illas británicas nos anos xa, sobre todo, 90, no cambio de século, se recupera ata o extremo de que agora hai unha moneda, non me acordo que billete de que cantidad de libras, leva esta imaxe de Nan Shepherd, vale? O sea, é un libro fantástico tamén para traballar con el de como se construen parágrafos descriptivos da natureza. E además, traballando con elementos tan esenciais como son a montaña, a neve, as pegadas dos animais, con catro elementos, 4 recursos. Outro libro como moi encantador, O Círculo de Agua Clara, as vivencias deste señor, Gavin Maxwell, cunha nutria, unha lontra que se trauxo de Irán. El home va a intentar ganarse a vida como cazador de momos, que chamamos no norte o tabeirón peregrino. Xa sabes, estos tabeirones enormes que hai, vai ali, bueno, pues as súas vivencias en Escocia. E, de repente, aparece este home, J.I. Baker, que durante moito tempo non se sabía nin cando morrera, e produce este libro, que trouxe aquí tamén a portada en inglés. Hai unha traducción de hai poucos anos que se chama El Peregrino. Isto é o cumio para moita xente. Arriba de todo. El Peregrino de Baker. Vale. Hai unha traducción fabulosa de... non me voy a acordar ahora do nome, este escritor argentino. Bueno, que faleceu hai pouco. É un traductor, traballa moito con escritores como... Bueno, que rabia. Bueno, pois é unha traducción fantástica, pero está editado en Argentina por Edición Sigilo, e agora é difícil de conseguir aquí. Se tedes, non sei se estará todavía disponible en Argentina, se coñecedes a alguén ali que vos lo compre, porque, xa digo, a traducción, xa me sairá o nome, é fantástica. É un libro que, de que vai? O autor sale da súa casa en bicicleta, ni nos dice como se chama, colle bicicletas prismáticos, e vai ver falcóns peregrinos na costa de Norfolk, e volve para casa. Un día, outro día, outro día, outro día.
Werner Herzog, o director de cine, vale, conta sempre deste libro, que é lectura obrigatoria para a súa escola de cine, para explicar como se pon a cámara. Vale, imaginade como está estruturado e como está feito o libro. É unha verdadeira maravilla. Lees, é como fogos artificiais cada 2x3 das frases que crea. E só produciu este libro e outro máis. Desapareceu e foi recuperado hai tamén relativamente poucos anos, e agora xa digo, se considera unha das grandes. Coñecedes a película e seguramente a novela A muller do teniente francés, Bossoa. Vale, bueno, pois John Fowles, que non sei se lixe esa novela, O muller do teniente francés, magnífica, é pura metaliteratura, divertidísima, é unha parodia das novelas decimonónicas, pero moi divertida. Bueno, pois ten este libro, El árbol, que é unha proposta moi interesante, porque el fala da súa relación co seu pai. Ao meu pai lle gustaban os xardíns típicos de suburbio británico, todo ordenadiño, coa zona de césped, un estanque de auga, aquí unha liña de árboles que producen diferentes cores, e a mí me gusta o bosque antiguo, salvaxe, caótico, é onde eu me sento representado. Entón, vai comparando a visión dos árboles que ten o seu pai que a que ten el. É un libro así moi interesante para traballar con el, porque é delgadiño, pero conta moitas cousas. Entón, dá tamén moita historia. Este outro libro tamén moi divertido, que este home pon de moda unha cousa que ali en Reino Unido agora empeza a ser un problema, que chaman o wild swimming, que é a natación salvaxe. Eu nado donde me parece. Por qué? Porque fai unha viaxe de sur a norte das Illas Británicas nadando por ríos, en coros, rías, todo tipo de sitios. E va contando un pouco a historia da natación, a historia da pesca, a historia dos espacios naturais, temas de conservación das masas acuáticas, etc. Gerald Darrell, me o coñecedes, bueno, mi familia e outros animales, quen o leu? Que levante a man. Tampouco moita xente. Pois os que non lichedes a mi familia e outros animales, estades de sorte. Porque é un libro maravilloso, divertidísimo, tamén estupendo para traballar un club de lectura, porque está moi ben escrito. 10 minutos, vale. Robert Macfarlane, gran recuperador da literatura da natureza. Bueno, vamos pasar así, porque 10 minutos. Fundamental, se vos gustan os cetazos, Leviatán, de Philip Hoare. Paseo por aí atrás. Outro libro, A ventisca de polilla, que sacamos en Calandraca. Un libro estupendo sobre fungos. Se tedes curiosidade polo mundo dos fungos, está genial. Se non os interesa o máis mínimo, pilladeo, porque ides flipar. Está escrito por un cativo, un home que ten 20 e pico anos, moi novo. É un libro fantástico, moi ben escrito e moi entretido, a base de capítulos. Hai un capítulo, por exemplo, que fala da relación entre os fungos e urbanismo. A aplicación de biología de fungos ao urbanismo, por exemplo, ao internet. En Islas Extremas, Dani Liptrot, fantástico, diario dun joven naturalista, Premio Nacional de Literatura e Natureza hai 3 ou 4 anos, vale? A xente non daba crédito sobre este libro, porque estaba escrito por un cativo de 14 anos. Un libro increíble. Este neno tiña está en espectro Asperger, o mesmo que a súa nai e os seus irmãos. Entón, explica como é ser así e ter ao mesmo tempo unha pasión desatada pola natureza. O seu refuxio, unha vez máis, é sair a observar aves. É un libro precioso. Pero Editorial Volcano vende pechar hai poucos meses. Entón, pois a ver se o podedes conseguir, se tedes interés en él. Noutras lenguas, bueno, por exemplo, en Suecia, ese libro. En España, Institución Libre de Enseñanza. Se me comeu o tempo, entón vou a ir todo o rápido posible tamén. Bueno, Félix Rodríguez de la Fuente, Bossoa, vale. José Antonio Valverde crea este libro, Lobos de Morla, aún se pode conseguir por aí, que é as relacións entre lobos e persoas na zona do norte de Zamora, vale, un libro.
se podéis conseguir o discurso de entrada na Real Academia da Lingua Española de Delibes, pois é unha celebración da natureza e unha denuncia do que estaba xa a pasar daquela. Joaquín Araujo, este menos coñecido, Jesús Garzón, Pancho Purroi, que escribe as súas andanzas polo norte de Marrocos buscando leopardos e outros animais, Juan Goñi, Eduardo Martínez de Pisón, que ven agora hai pouco de sacar outro libro novo, que fai literatura de montaña, pero é pura literatura de natureza. Mónica Fernández Aceituno, que é unha autora que ven pasar moitas temporadas aquí na zona de Coruña, e pegou, bueno, foi un bestseller este libro, O país dos pájaros que duermen en el aire, cachiños de textos sobre diferente flora e fauna do país. Víctor J. Hernández, que é o creador da editorial Tundra, de Valencia, que foi un dos que comezou a meter proa para difundir este xénero en todo o país. María Sánchez, autora que pasa agora tamén moitas temporadas aquí en Lugo, poeta, ten un libro precioso que é Cuaderno de Campo, pois ten este libro referencia do feminismo do punto de vista do rural, Terra de Mujeres, que foi, casi máis que un libro foi un manifiesto, non? Un libro estupendo. Gaby Martínez, que xa o falei del, ten, por exemplo, o máis recente este libro Lagarta, de diferentes especies de fauna vistas desde o punto de vista da xente que traballa con elas na súa conservación, etc. Irene Solá, que ten este libro traducido por Calandraca tamén, Canto eu a montaña baila, que levou, foi un exitazo no seu momento. Un libro de ficción, unha vez máis, pero que conta moi ben o que é a natureza e a relación coa natureza ali das xentes que viven nos Pirineos. Juanjo Ramos, en Canarias, Carlos Lozano Robledo, que fai libros sobre aves e observación de aves, que é un subxénero. En Reino Unido e por aí arriba, en Norteamérica, hai todo un xénero que é observación de aves. Bueno, aquí vai pouco a pouco. Ander Izaguirre, viaxeiro, escritor, ten este libro, que é un viaxe aos lugares máis a menor altura de todo o planeta. Beatriz Montáñez, que é coñecida pola televisión, pero que sacou este libro da súa experiencia a Zorou, marchou tamén a unha cabaña no bosque, non? E conta como lle foi. Alfonso Polvorinos, que fai unha viaxe de norte a sur. Todo isto, conto así, porque empezan a aparecer cada vez máis obras de diferente valor, non? Pero que é síntoma de que nestes últimos anos está a cambiar todo moi rápido. Coñecedes ben a Carlos de Ita, que é unha ferramenta estupenda para traballar con ela, porque ten estes códigos QR que ti vas escoitando, tes os textos de Carlos e os sons dos que está a falar que ten el grabado. Agora hai cantidad de editoriais, e en Galicia, o ensaio, que todo isto que estamos a falar, prosa de non ficción, ensaio, que xa dende aquela, da xeración nos lo explican, todas estas excursións ao campo para coñecer tanto natureza como etnografía, como todo que, monumentos, etc. Ir a descoberta a raiceira da identidade galega, na natureza, na historia, nas artes e no pobo. Imaginade a regalía daqueles xantares cando chegábamos cansos das camiñatas a recoñecer centos de mamas e de castros, erguer os planos das 60 igrexas románicas e, sobre todo, a escoitar na voz mesma do pobo a cantiga, o romance, o libro antigo. Aí estaba o berce da literatura de natureza, que logo non foi desenvolvida, porque hubo, ben que coñecemos, uns condicionantes de que tipo que tamén botaron lexía sobre todo o que estaba a medrar naquel momento. A pesar de eso, hai textos, hai cousas como este un libro do século XIX, 1837, con textos en galego, textos cineséticos en galego por aí metidos por en medio. Aí, por suposto, antes falábamos de Rosalía o Limiar, dos cantares galegos, pura literatura de natureza, non é poesía, é prosa, allea a ficción, aí está. Os pelerinaxes de Otero Pedraio, que eu considero que hai que lerlo nese galego salvaxe de Otero Pedraio, e hai unhas edicións así como posta a día, soa moito máis potente, en unha viaxe de, coñecéis a historia, non? Saín de Ourense, van ata San André de Teixido. Eu, sempre que o leo, digo, que nunca fala Otero Pedraio das aves, hasta que un día, claro, descubrín por qué.
Claro, coas gafas que levaba o pobre, posiblemente pois, non vería moitos paxaros. Pero ten, por exemplo, algún texto moi bonito sobre o bidueiros e sobre o feito de camiñar. Ten unha definición de que o feito de camiñar fantástico. Non? Unha novela esquecida, pero fantástica, desde o punto de vista de descripción, dun sevillano, La Costa de la Muerte. Estamos a falar de 1924, creo recordar. Unha novela de pasiones, de amores, na Malpica de hai un século, pero con unha descripción das paisaxes humanas e sobre todo naturais, que dice, pero este hombre onde saiu? Foi un hombre represaliado, morreu olvidado, ainda vender a obra no seu momento, pero morreu olvidado despois da Guerra Civil, nunha casiña en un barrio de Madrid. Pero o libro é fascinante, xa digo, para traballar con él. Venceslao Fernández Flórez, El bosque animado, por suposto, esta obra de José María Castroviejo, Álvaro Cunqueiro, Viaxe por los montes e chimeneas de Galicia, repleta de textos fantásticos. Fantásticos, do punto de vista literario, por parte de Castroviejo, e fantásticos, pero en outro sentido da palabra, por parte de Cunqueiro, porque mesmo propón así por receitas para cociñar lontras, non? Cazas unha lontra e se pode cociñar así. Mentira cochina. Penso que fantaseaba tamén coa cociña. Surso de Viveiro, ten os Ancares. Bueno, isto como é obra mía, paso correndo porque non temos tempo. E o último título que vende a aparecer, hai nada, hai 3 semanas, de Chisco Fernández Naval, de Francisco Fernández Naval, Ser cetáceo, un libro de 500 páxinas dedicado á súa relación coas baleas e cos cetáceos. Un texto estupendo que sacou Bululú. En fin, eu penso que podemos deixalo aquí, sí. Verdad, María? Sí, podería seguir, pero aquí o deixamos. Non sei se hai tempo para alguna pregunta, comentario, ou despois nos pasillos falamos, sí, non? Como no Congreso. Mellor, non? Bueno, pues vale. Moitísimas gracias. Gracias.